O proxecto Xenoma Galicia botará a andar a vindeira semana co envío de SMS de citación a 2.000 persoas no marco da fase piloto desta iniciativa do Goberno galego. Trátase dun conxunto de cidadáns seleccionados para conformar unha mostra representativa da poboación galega na súa diversidade, contando con persoas dos dous xéneros, de diferentes franxas de idade e residentes en distintas contornas, tanto rurais como urbanas. Un proxecto estratégico e un proxecto singular. Como todos sabedes tamén, unha prioridade da Consellería de Sanidade e tamén da Xunta de Galicia é todo relativo á prevención e detención precoz da enfermidade. Temos aí os feitos falan por si solos, o calendario vacinal máis completo do mundo, o que é o cribado prenatal tamén máis completo de España, unha aposta decidida pola investigación, o pilotaxe de proxectos pioneiros en cancro de pulmón e de cancro de próstata, patologías tumorales no que dicho cribado é controvertido, pero bueno, isto é un paso máis. Logo desas citacións, no mes de decembro, procederase a toma de mostras de sangue do primeiro grupo de 1.000 participantes, nun proceso que se desenvolverá de xeito simultáneo nos 14 hospitais da rede do Sergas. Y solamente en esta primera parte cogeremos muestra de sangre. La muestra de saliva la dejaríamos para la segunda parte del piloto, que probablemente se realizará a principios del próximo año 2025. Estos serían los concellos seleccionados. Como les decía antes, ven en la proporción, tendríamos en el ámbito urbano La Coruña y Vigo metropolitana. En el ámbito semiurbano pues está Valdoviño, Ailla, Vilaboa y Brión, y en los ámbitos rurales está Opino, Dumbría, Lousame, Ocorgo, Pantón, Xoves, San Cibrao das Viñas, Monterrey y Rubiá. Esta iniciativa pioneira da Xunta busca compilar unha gran mostra de ADN con fins médicos para identificar as variantes xenéticas de alto risco, co obxeto de poder actuar a tempo no seu seguimento, diagnóstico e tratamento de enfermidades graves, como o cancro de mama ou de ovario hereditario, entre outras. O que pretendemos é ter 400.000 galegos e un biobanco de 100.000. Este é un proxecto en termos de poboación enorme, porque o UK Biobank son 500.000, pero por unha poboación de máis de 100 millóns. E non sei para unha poboación de 2,7 millóns. A verdade é que o obxectivo final de todo este traballo inmenso son dous. Un que é que podamos predecir e anticiparnos a moitas enfermedades comuns. No Reino Unido, gracias ao UK Biobank, poden anticiparse a 7 enfermedades comuns que incluyen risco de cancro de mama, colon, fractura de cadera, osteoporosis, glaucoma e outras enfermedades. O director da Fundación Pública de Medicina Xenómica concluiu a súa intervención animando a participación da xente remarcando as garantías legais e éticas máximas respecto da información recollida neste proxecto.